sei que che gustan os animais, falabas deles. Cantos animais tes? No, nada máis que ises. O can? Tres galiñas, un perro pequeñito, e nada máis. E nada máis. E O can é o que che fai compaña, non? E dous gatos. Ajá. O que che fai compaña é o can. Como se chama? No, o gato non. Como se chama o can? O can chamase Toby. Toby. É o que che fai compañía. É, o que fai compañía. O gato nunca me gustaron. Os perros coideinos toda a miña vida do melloriño. Antonio, que ahora Antonio se parece que escoita bastante mellor. E imosche poñer música, Antonio, porque unha das túas grandes paixóns, atención cal é unha das grandes paixóns, Me gusta el fútbol porque soy Dios en casa por un día, sentadito en mi sofá, veo la Champions y la Liga, no quiero perderme nada del domingo y su jornada, ni mucho menos un gol. Antonio, gústame o baile, mira como lle das aos pés, das aos pés para bailar, ca música. Algo, sí. Home, hai que facer exercicio. Mira, estábamos escoitando o fútbol, porque a ti gustache moito o fútbol. Sí, pero bueno, unha condición que dixen. A ver, que condición, porque tes o corazón dividido. Dependendo de quen soy. Quen che guste que gane. Pero realmente son do que dixen, do Real Madrid. Eres do Real Madrid. Son do Real Madrid. Pero tamén eres dun equipo galego. Aí se xoga con Vigo ou coa Coruña, bueno, entón aí digo, cuidado, espera. Primeiros galegos. Ben feito, Antonio, ben feito. Gústame, eres un futboleiro dos que me gustan a min. Porque hai xente que ao mellor é do Madrid ou do Barça ou de calquera destes equipos. E cando xoga un galego, dalle igual, quere que ganen os da fora. Sí, pero eu non. E o outro día, cando xogou o Madrid e o Depor, que? O outro día xogou o Real Madrid e o Depor. Sí, bueno, pero, bueno, hai que lovar, cando hai que lovalas, hai que lovalas. Bueno, é como é, E ademais de gustarche o fútbol, Antonio, dixache vin eu que estabas aí dándolle así as pernas, porque a ti gustache moito a música, Ola aí. Ole, Manolo Escobar, claro que sí. Esta é a túa música, Antonio? Esta é a túa música. Porque ti moito de festas agora non vas. Xa por eso. Pero gustanche os grandes artistas, Sí. Cales son eses grandes artistas? Cales son eses artistas grandes que tanto che gustan? Manolo Escobar e quen máis? Dos de antes, dos meus tempos, había Pepe Blanco, había Juan Valderrama, había... Rocío Jurado. Había El Fari, había Rocío, a Pantoja tamén me gusta, Rocío Jurado, en fin, Manolo Escobar era o primeiro de todo. Eu creo que ti és un home de coplas. És un home de copla. O que sí che gustaría é volver a eses bailes, a esas festas, pero claro, ti só dis, onde vou eu que non teño con quen bailar? Aí está, bien. Claro. Pero eso podemos poñerlle solución e imos a intentalo, vale, Antonio? Sí. Porque además tamén che gusta moito viaxar. Fostes un home de mundo. Sí, me gusta, sí. Fostes un home de mundo, estiveches en moitos sitios, Antonio. Por onde estiveches? Fora de Galicia. Fora de Galicia, por onde estiveches? Estuvestes en Madrid? Onde máis? Bueno, estuve aquí, estuve en Madrid, estuve en Zaragoza, estuve en Lérida, España, estuve en moitos sitios. Fora, en Alemania, en Francia, en Suiza, en Italia, etc.
Pero a ti gustaba ver mundo e viaxar e coñecer xente nova, non por aí adiante? Bueno, pero neses tiempos todo funcionaba, pero, bueno, pero agora non hai, pasar agora non é o que era. Se tuveras unha compañeira, irías de viaxe con ela? Bueno, se tuviera unha compañera que fora un pouco, que tirara un poquinho para diante, bueno, pois iría, tiraría. Dis que a ti o que che gustaría con esa compañeira, Antonio, é facer plans. É dicir, que sen compañía non es quen de planificar a túa vida, non che gusta facer plans? Non, porque estás aí, xente agora non hai, nas aldeas, xente non hai, de non haber os poucos, un ou dous quedan cada casa, entonces xa están como xa apartados, está como xa un pouco apertado, entonces mira, sala fora, mira por un lado, mira por outro, só ves pasar un coche e non ves máis nadie.